Vou ler uns poemas do meu libro Soleando, editado por Edicións Galaxia. Aí vou. Non sei se sabes que para min es un sol, porque apareces cada mañá, sorrís e iluminas a miña vida cando abro a ventá e asomo ao balcón e descúbrote na beirarrúa coa man erguida no aire, enviándome un bico, mentras eu aínda sigo abrazada á almofada. Ás veces, na distancia, refulxes dunha forma tan intensa que me abrasas, e a túa calor derréteme, e a túa luz cégame. Cando te ocultas no solpor, debuxas unha postal no horizonte, reflíteste no papel pintado do meu cuarto, e entón descubro que non son a túa sombra, senón alguén que simplemente te lembra, e ao lembrarte, créate e dáche forma, porque na miña vida es un sol. Verdea o prado, verdea, verdea, e a erva dorme morna e serena. Esperta o día, esperta, esperta, e alá no alto loce unha estrela. Clarea o ceo, clarea, clarea, e na roivén unha flor amarelea. Solea o sol, solea, solea, e unha bolboreta voltea, voltea. Aromas pídolle ao campo, segredos ao fondo do río, soños á alta montaña e pasos ao longo camiño. Ao vento pídolle calma, ao silencio palabras pídolle, música pídolle o ruído e son o espazo espido. A noite pídolle estrelas, o día pídolle luces e o ceo pídolle nubes. Mais a vida pídolle soles, soles, soles de moitas cores. Sombra, quérote sol, erva, quérote nube, ceo, quérote campo, auga, quérote barro, terra, quérote onda, vento, quérote chuvia, cume, quérote mar. Oh, brétame, quérote rocha, lume, quérote area, sol, quérote poema. E agora vou ler un fragmento do meu libro O Grupo, editado por Edicións Xerais de Galicia. Hai tempo que o abismo visita a Carla. Por iso a miúdo ten a sensación de estar no bordo dun acantilado, a piques de caer o valeiro, sen que nin siquera un fío a amarre á terra, ou a deixe suspendida no aire igual que unha araña. A vertixe acompáñaa, acolada no seu costado como esa mala compañeira que che come a vitalidade mentres vomita na túa roupa de estrea. E logo ri ou chora, quen sabe, segundo lle pete, e non se pode facer outra cousa máis que aturala ou rexeitala. Carla afixérase dende cativa a servir de pano de bágoas, de mocos ou de babas das súas colegas. Semellaba que as atraía como se estivese magnetizada, como se o seu corpo aparecese cuberto por unha pátina finísima de pos de ferro. Así, durante anos, ata que ocorreu aquilo tan grave e tan inoportuno na súa vida que puxo unha distancia quilométrica entre os problemas das demais e os seus. Entón, ninguén foi quen de axudala, ninguén lle devolveu os favores, ninguén lle tendeu un pano, aínda que fose sucio. Ninguén. Vou ler tamén uns fragmentos do meu libro O home de negro, editado por Edicións Embora. O home de negro incorporouse e con aire satisfeito devolveu a goma de borrar ao interior da mochila e colleu a caixa de lapis de cores nunha gama que representaba o arco da vella e outras delicias para o sentido da vista. Abriuna a modo e observou os vermellos intensos, os amarelos luminosos, os laranxas eléctricos, os azuis sosegados, os verdes húmidos, os grises austeros, os violetas tímidos, os marróns cálidos. Como se a través deles estuvese descubrendo o mundo. Detívose nas cores cálidas, axiña nas frías, logo nas temperadas e acariñounas coas papilas dos dedos, entornando lixeiramente os ollos, notando o tacto dos lapiceiros. De seguido paseounos baixo o nariz, uliscándoas, percibindo o seu recendo, incorporándoas ao campo das súas sensacións. Eu botaba contacto dos lapiceiros na pel como se fose que os tocase e emocioneime. Había tempo que non sentía as cores daquel xeito tan sutil, tan íntimo. Bolboreta, bolboreta, pequena pluma que te axitas no aire cando asoma a miña fiestra. Fuxiches esta mañá do bordada malva da miña almofada? Cóntame historias do outro lado das montañas. Bolboreta, volve, volve sempre, non te vaias. Coñeces as grutas onde rin as augas e habitan as fadas? E os retrincos escuros onde agochan beberaxes as bruxas malvadas? E as paisaxes azuis onde fortes guerreiros afían as súas espadas? Bolboreta, lévame contigo ata o bordo dos soños que coma ti teñen ás. Coñeces o país onde nace a chuvia, a neve e a xeada? Bolboreta, bolboreta, volve, volve sempre, non te vaias. Coñeces o silencio que ríe, que fala, cando un cala? Coñeces o ruído da tronada na treboada que de noite me chama? Bolboreta, paira pola miña casa e lévame ao ceo sen me sacar da miña cama.